Como é habitual, arroupada co seu manto verde veludo e rodeada de flores brancas, saíu da Igrexa da Nova a Virxe da Esperanza. De momento nos va a respetar el agua. Ningunha soa gota desluciu un dos pasos máis vistosos da Semana Santa de Lugo e con máis presenza de confrades, ataviados con capuz verde e rospón e luvas brancas. Lo veo sempre, esta e todas. Porque é a que máis bonita para mí, Precedida polo paso da oración no Horto dos Olivos, uns 130 membros da Armada, irmán maior da confraría lucense, marcaron o paso da Virxe, entre mandos, bandas de música e tropas. El paso de la Esperanza tiene la peculiaridad que sale todos los lunes santos acompañado de la Armada Española desde el año 1952 de su fundación. O obispo Alfonso Carrasco presidiu a comitiva con membros da Xunta de Confrarías. Entre cargos políticos participaron o subdelegado do goberno, o presidente da deputación e o alcalde da cidade. Fieis e turistas saíron aos balcóns e abarrotaron as rúas da cidade para seguir o paso da Virxe en rigoroso silencio e con emocións como estas. Muy bonita. Para máis xa que viene. Preciosas como la ciudad que tenemos. A Semana Santa de Lugo, que aspira a declaración de interese turístico galego, quédalle por diante estes días moito que ofrecer. O xoves sairá a do Santísimo Sacramento única no mundo. En Lugo es el único sitio donde el Santísimo Sacramento, en la presencia real, nosotros tenemos el privilegio de poder procesionar con él por las calles. Esto no ocurre en ningún otro sitio. Por eso la Semana Santa de Lugo en ese sentido es única. El viernes la procesión del Santo Entierro, la más antigua, con la colaboración de todas las cofradías que sacarán todos sus pasos. Y por la noche la procesión de las Caladiñas, que es una de las procesiones más emotivas. E para momentos emotivos, o remate da Esperanza, de novo na nova coarmada entoando a Salve. Se en Lugo, o son do Lun Santo e o da Salve Mariñeira, nas rúas de Viveiro, o que soa estes días son os tambores. Máis dun cento de músicos das bandas das distintas confrarías participaron na tamborrada, un acto recente da Semana Santa viveirense que se está a converter nunha tradición e que xa ten garantido o relevo xeracional. Percorreron as rúas do centro da cidade e confluíron na Praza de Pastor Díaz, onde os agardaban centos de espectadores. Pero este ano os tambores resoaron dun xeito especial, xa que a Semana Santa de Viveiro, unhas das máis importantes de España, estrea a súa declaración como Festa de Interese Turístico Internacional.